benvida, Carol. Imos comenzar esta entrevista da palleira coa pregunta que facemos sempre, vale? Que significa para ti a palleira? Bueno, cando me falaron para a entrevista xa me dixeron que era unha das preguntas tal, e fíxome gracia porque, bueno, coa miña familia estivemos vendo unha casa e tiña unha palleira. Desde que vin a palleira pensei, eu quero facer a miña habitación na palleira. Estiven buscando un montón de mini casas e de todo para ver se se podía facer, buscando presupostos e de todo, e bueno, que era a miña ilusión. Ao final, pois non puido ser o da casa, pero bueno, que fíxome gracia que xusto se chamara así o tal, porque estuve bastante tempo buscando información sobre palleiras, os tamaños, todo. Bueno, que podía... Quero decir, que representa para ti? Tiñas previamente algunha relación con algunha palleira na tua vida ou descubriches igual a raíz desto que me estás contando? Non, a ver, eu son de Pollo de sempre, temos unha das palleiras máis importantes que hai, bueno, non sei se... Supoño que a nivel Galicia, porque fora de Galicia non creo que haxa, pero dentro de Galicia é unha das máis, non sei se a que máis patas ten ou a... Si, eu sempre teño a mesma dúbida. Sí, ou a máis grande ou a que máis... Pero nada. O da casa, nada máis. Perfecto. Vale. Imos a facer unha viaxe no tempo. Imos a trasladarnos a un verán da túa infancia, no camiño da casa da túa avoa. Que recordos te trae? Para min foi das mellores etapas da miña vida, e se puidese volver, pois volvería cos ollos pechados. Foi ao final onde empecé a xogar ao fútbol con meu primo Manu, que é amigo de Marco, levome un montón de amigos tamén de sempre, o recordo de estar todo o día xogando e non querer volver a entrar na casa ou estar deseando salir da clase para ir a xogar xa. O sea, perder o mínimo tempo posible dentro da casa e sair. Mira, o teu curmá do que falabas antes, Manuel, Manu, que significa para ti? Para min é como si fose meu irmán, o sea, nunca llo digo, solo no día do seu cumpleaños, pero bueno, que é algo que ten que saber. Foi unha persona que é moi importante na miña vida e que me axudou en todo para, ao final, o que hasta onde cheguei foi grazas a él, porque foi o que me meteu o vicio no corpo do fútbol. Vamos a ver, ti na actualidade adicaste ao fútbol sala, pero creo que hai outro deporte por aí que practicaches de nena. Contanos un pouquiño como foi esta historia. Foi o fútbol, bueno, eu fixen tenis e gimnasia rítmica tamén, que cando conto non mo creen, pero bueno, sí que fixen, porque unha das miñas primas foi entrenadora no Saraiva, que é un club de pollo tamén, e bueno, miña nai quería que fixese gimnasia rítmica e meteume en tenis, porque a gimnasia pois non me gustaba, meteume en tenis e non me gustaba tampouco, pasaba ben, pero eu quería xogar ao fútbol. Despois, un dos mellores amigos da miña infancia, Diego, o pai, pois é amigo da miña familia tamén, e sin decirlle nada a miña nai, colleu e levoume un entrenamento un día. Nada, pois desde esa. Xa llo dixo a miña nai, empecé a ir, e díxolle que el se encargaba de todo, de que me levaba el aos partidos, aos entrenamentos e todo, que aínda que ela non quixera, que el me iba a levar. E empecé. Non te dá, bueno, é unha sensación que teño, eu non sei se se cumple, pero sí que é certo que moitos deportistas de élite ou profesionais parece que de pequenos sempre fixeron algún deporte máis e tiveron que ter esa decisión igual, ou como é no teu caso, non? Que entre un deporte ou outro, quero decir, é porque sodes disciplinados a hora de adestrar e demais, ou quero decir, a gimnasia rítmica aportouche certas cousas que logo pudieches aplicar no fútbol sala, ou... A ver, eu de cada deporte que fixen levome algo. Bueno, a disciplina eu creo que unha persona que fai deporte pois ten que ter para, se queres... A ver,
se queres chegar a certo nivel, pois tes que ter unha disciplina. Eu creo que é máis que o deporte axudoume despois no resto das cousas da miña vida, a nivel estudios ou responsabilidades, axudoume máis o deporte que o resto, sabes? Claro. Pero non sei explicarme moi ben aí. Entendo. Vamos a ver, xogaches na selección galega, na selección española nos Xogos Olímpicos da Xuventude, con que te quedas? Bueno, a ver, é que son cousas diferentes. Por nivel, pois obviamente quedome coa selección, de distancia, pois Buenos Aires foi increíble, pero a selección galega ao final é algo que a min encántame, pero encantábame, o sea, era o mellor de toda a temporada, para min era ir convocada coa selección galega, aparte son... xogabades en Nadal, non? Por aí, os partidos. Sí, empezábamos a entrenar en outubro ou así e xogábamos en Nadal sempre. Como son coas persoas que xogaba, son miñas amigas, entonces pois era algo moi guai ir ao campeonato, estar unha semana coas túas amigas nun hotel xogando, tal. Pero bueno, que a mellor experiencia da miña vida sin duda é os Xogos Olímpicos, pero bueno. É que non o vive todo o mundo. Madre mía. Bueno, un momento histórico como xogadora, quizás que podría ser eso, ou algo importante para ti na túa trayectoria. A ver, é que son cousas diferentes. Coa selección galega tamén estuve nos campeonatos de España, pois é importante, igual a Copa Xunta co Pollo, a primeira Copa Xunta, non porque fose a miña, sino porque foi a primeira do club, entonces foi increíble. A parte tiña 15 anos, acababa de chegar a primeira con xente que para min foi onde eu quería fixarme, quería chegar a ser como elas, foi increíble vivilo con eles, que, bueno, que a día de hoxe son amigas miñas tamén, inda que me leven moita idade, e que eu creo que son amigas porque foi algo que nos uniu, entonces non sei quedarme cunha cousa. Todo o que vivín do fútbol, eu creo que se non xogase non podría vivirlo, o sea, non pode explicarse con palabras, se non o vives non se pode. Sodes como unha pequena familia, quero decir, eso era unha alegría compartida, claro, que... Sí. Al final é máis as persoas que te levas ao acabar que o que gañas. Mira, como notas o cambio dos partidos polo tema da pandemia, de que non haxa público, influe a hora de xogar, non sei se notades ese calor que aquí a afición que tendes é importante. Este ano está sendo complicado. Eu levo todo o ano lesionada, estou empezando ahora a arrancar outra vez, pero bueno, que xa queda moi pouco. Estuve vivindo desde a grada, pero bueno, que eu como xogadora ver a grada vacía, por moito que eu animase, pois era eu sola con 3 persoas máis, notase como moi frío, moi... Ao final o deporte non é só xogar, necesitas de xente que te arroupe, que este contigo, notar que a xente te fala, te anima, senón, o sea, sí que se nota gran cambio, a verdade, pero bueno. Aparte que como que temos que estar todas como máis nunha burbuxa, non sei, é un ano raro, bueno, complicado. De todas formas, é interesante que vos tendes como mínimo seguíndoos por streaming unha media de 350 persoas por partido, proxeccións, bueno. Que pensas diso? Non sei se notades eso tamén de alguma maneira. Non sei se 350 persoas, a verdad, é triste para ser primeira división, sabes? Penso que debería velo moitísima máis xente, pero tamén creo que é complicado chegar polas redes sociales, ao final bótase por un canal de YouTube que non todo o mundo pode ver, tal, non se nota porque ti estás xogando un partido e non estás pendente... Non tendes ese feedback, ainda que... Non, claro, se o vemos despois, pois, bueno, miraron o partido, non notamos os ánimos, non tal, pero bueno. Que bueno, que tamén é gratificante ver que 350 persoas que fieles, claro, que poderían estar facendo outra cousa e non perder, sabes, tempo da súa vida vendos, pois están aí apoiándonos de alguna forma ou de outra, pero bueno.
Carol, que te fixo decidirte entre o fútbol sala e o fútbol 11? Bueno, aquí é a bronca a miña prima Sonia, que é a irmán de Manuel, e a Litos, que foi o meu primer entrenador de fútbol sala. Romperonme a cabeza moitísimo tempo, porque eu estaba en fútbol, eu ao final xogaba o fútbol porque iba cos meus amigos, pasaba, o sea, gustábame ir non por pasar o rato. E ao final, pois, romperonme a cabeza, fun a probar, ao principio non me gustou, e deixeino, e volvín ao fútbol. E despois, como empezaba no instituto, ao final era complicado xogar con nenos porque era como o marimacho. Entonces foi como un cambio de entro no instituto, quero xogar con rapazas, estou nun equipo de rapazas e tampouco así. Empecé en fútbol sala por eso. Técnicamente notaches moito a diferencia entre un deporte e outro? Ou... Claro, Quero decir... Sí, entre deporte totalmente. Ao principio... É moito máis rápido, non? Claro, ao principio costábame moitísimo. Agora non que sea moito mellor, pero digo, de pequena costábame máis. En fútbol penso que non hai que ser ser boa técnicamente. En fútbol sala penso que algo tes que ter. E a min ao principio costábame, aparte que xogaba... O Pollo tiña unha canteira increíble, xogaba con rapazas que eran boísimas, siguen sendo, algunhas están xogando na élite do fútbol, o sea, que bueno, que foi algo que me axudou tamén a mellorar a min, xogar con esa xente, que aínda que tiña a miña mesma idade, pois eran moito mellores que a min no deporte. Mira, cales son as túas aspiracións no fútbol de forma laboral? Quero dicir, nun futuro. A ver, nun futuro é complicado porque vivir do fútbol nestos instantes sí que se pode vivir, pero do fútbol sala penso que non por ahora, espero que en algún momento se poida, pero bueno, sempre ao final penso que, o sea, eu antepoño os estudios ao fútbol, ao final. Que estás estudando, perdón? Sí, estou na universidade, estudio CAFIZ. A ver, sí que moito tempo, o sea, a mitad do tempo da miña vida é xogando fútbol e ao mellor teño que faltar a moitas cousas de clase por o fútbol, porque viaxo, porque xogo, porque entreno, pero de cara ao futuro sei que os estudios son o principal, non xogar ao fútbol sala. Entonces, non sei, mentras poida compaxinar, pois fareino, pero senón... Claro. Como foron os primeiros campeonatos na base para ti, cando comenzaste? A ver, foi experiencias increíbles porque, sinceramente, eu non pensei nunca que poidese, xa che digo, que poidese chegar nin á selección galega. Cando me chamaron a primeira vez, pois foi increíble, pasei no xenial, a verdade, nada, despois, pois, desde que fun a primeira vez, pois xa éramos como un grupo de amigas, tal, foi increíble, non sei explicarte. Como é o feito de que na selección, bueno, tanto na galega como na española, son as túas compañeiras, pero logo son as túas rivais na liga, non? Como se vive? A ver, se eres miña amiga fora da pista, dentro da pista non ten nada que ver. Xa mesmo coas miñas compañeiras do equipo, ao final somos compañeiras, pero estamos traballando. Eu vou a competir contigo para chegar ao fin de semana e xogar. Obviamente ten que ser unha competitividade sana, pero dentro da pista, se queres xogar, pois tes que olvidarte de amistades e de todo. Pero bueno, que unha cousa é dentro da pista e outra cousa é fora. E hai algún partido que te quedará grabado na túa retina e como especial? Igual por especial o da primeira Copa Xunta, porque había moitísima afición, non sei, igual pola afición, pero non sei decir. Nos Xogos Olímpicos foi increíble porque os hinchas de Argentina, o sea, son hinchas do fútbol e viven no todo, era increíble, pero non sei, ahora mesmo pois non sei decirte un partido, a verdad.
Mira, e onde ves o futuro do deporte femenino, tanto a curto como a longo plazo? Parece que hai un cambio, tedes o foco máis en riba vosa. Parece que hai un cambio no fútbol, pero no fútbol sala penso que é complicado. Ao final é o de sempre, din que non vendedes. Non vendemos, pero porque se non nos enseñan, non vendemos. Claro. Entonces é un bucle que é o pez que se morde a cola, pois é así todo o rato. Non vendedes, non vos poñemos, pero se non nos poñedes, pois non vamos a vender. Entonces é sempre así. É complicado que chegue algo, ao final. Se non engancha a xente, se xa as propias persoas que traballan dentro pois xa non o moven tanto, pero bueno, non sei. A ver, pensas que todo está feito para máis enfocado hacia o fútbol 11, igual que hacia o fútbol sala en xeral, non? É que xa o fútbol sala é un deporte pequeno en masculino, en femenino xa é todo a mitad que o masculino, entonces non sei, é complicado. Eu espero que nun futuro pois se poida vivir a xente desto. Que mellorou, sí, porque xa desde que empecé eu, pois mellorou, madre mía, moitísimo. Notaches cambio desde que comezaches ti? Bueno, que empecé fai 5 anos. A ver, que claro, tampouco. Pero desde que empecé eu mellorou moitísimo. E da xente coa que empecé, pois que non viviron ni a mitade. E xa empeza a haber máis campeonatos, a ver, agora empeza co europeo, coa pandemia xa tuvo que parar outra vez. Pero bueno, pouco a pouco, non sei. Mira, ao marxe desto, sabemos que andas a tope coa cociña. De onde xurdiu esta afición? Pois toda a miña familia, a verdade, que cocina moi ben. A miña avoa foi cociñeira do monasterio e sempre gustoume estar, cociñaba e sempre estaba mirando e sempre pregunto, e coa miña nai, pois igual, miña nai cocina increíble. Eu estaba sempre de pesada, a isto que lle botas, e isto canto tempo, isto non sei que, hasta que empecé eu a facer a comida, pero que me dicía a miña nai, pois isto, pon isto a tal, non sei que, pois empecé así, hasta que empecé a buscar eu recetas e a cociñar. Teño unha conta de comida cunha amiga do equipo, subimos todo o que cociñamos, todo o que comemos, e bueno, é algo que, aparte de que me encanta comer, o sea, sempre que podo comer fora e probar sitios novos e de todo, probo cociñar. Pero bueno, ahora está a miña irmán aí que xa me pasou, vamos, ten 15 anos e cociña, que é increíble, sí. E outro hobby que teñas fora do fútbol, cal podería ser? Ir de terraceo, encántame. No, pero xogar ao pádel, así como deporte, encántame xogar ao pádel. Non podo tanto polo fútbol porque ao final entreno todos os días da semana e incluso doble sesións, pero bueno, cando podo escápome a xogar ao pádel. É pouco máis, a verdade. Quedar cos meus amigos, porque o pouco tempo que teño de entre fútbol e clases, pois quedo cos meus amigos. Claro, como consigues compatibilizar? Bueno, antes xa nos comentabas que nas clases danche marxen, pero igual cando tes exámenes e tes torneo, como facedes? Quero dicir, sodes unhas máquinas. A ver, no pollo, a verdade, pois danos tamén facilidades. Eu se non podo ir un día, pois teño que algo de clase que non podo faltar, non pasa nada. Ao final sí que é un traballo, pero non me obligan a ir, tes que ir sí ou sí e faltar a clase, non. A verdade que axúdanos bastante e se non podo ir, pois non vou. E con clases, pois a verdade que ao ser un club que está cerca da universidade, coñecen o tal, pois non pasa nada. Os profesores, a ser unha carreira de deporte, son bastante comprensibles. Aparte que hai moitos máis deportistas e non falto eu sola. O sea, son moitísimos os que se teñen que adaptar e ao final pois dan aí manga ancha. Non sei se dice así. Sí. Que iba a decir? E a hora de compaginar, a ver, eu son unha persoa que non me costa moito e tampouco me agobio moitísimo. Entonces, pois, levo ben. Vamos a ver, para finalizar a entrevista facemos a mesma pregunta tamén a todas as nosas convidadas. Que gardarías ti nesa palleira?
Uf. Pues no sé. No lo sé, la verdad. Igual... Buah, es que es complicada esta pregunta, ¿eh? Algo material ou... O que ti consideres, é o teu espazo e podes guardar nelo que queiras. Bueno, guardaría aos meus avós, a miña familia, cos mesmos anos de agora, ca mesma saúde aí toda a vida. Pero non sei, é que algo é complicado, non guardaría unha sola cousa, a verdade. Nunca o pensei. Igual algún recordo cos meus amigos ou algo, se se poidesen guardar os recordos, pois guardaría algún recordo guai. Pero non sei, a verdade. Pois, Carol, moitas gracias por estar nesta palleira con nós e gracias por vir. Nada, moitas gracias a vos por chamarme a min.